Esta imaxe dun espazo natural perdido pola acción do ser humano. Agora a Deputación de Pontevedra quere reverter esta estampa iniciando o procedemento para trasladar o parque de maquinaria ao polígono de Barro, derrubar estas instalacións e recuperar o humidal da Xunqueira de Alba. Foi declarado en 2012 o primeiro espazo natural de interese local de toda Galicia. Para a presidenta provincial, este proxecto demostra o compromiso da Deputación co medio ambiente. Nós tiñamos un compromiso serio, real e verdadeiro de que a Xunqueira do Alba fose recuperada, non, dende o punto de vista medioambiental. O traslado do parque de maquinaria e a recuperación da Xunqueira custará máis de 3 millóns de euros, aínda que sen prazos establecidos, a Deputación marca o horizonte do 2025 para culminar o proxecto que divide en 3 fases. Primeira fase, redacción de todos os proxectos, 120.000 euros. Segunda fase, é todo o que ten que ver co traslado e a construción das novas naves en barro, e a terceira, a recuperación. Todo o que ten que ver, ademais, coa recuperación da Xunqueira de Alba, folga decilo, pero eu quero decir, imos facelo tamén da man do Concello de Pontevedra, non? Carmela Silva xa advirte que detrás deste proxecto hai un gran traballo administrativo e que pode implicar cambios respecto ao borrador inicial. Alén desas posibles modificacións que poidan ir xurdindo nos vindeiros anos, a presidenta fala dunha boa noticia para Pontevedra e para o medio ambiente. Eu creo que é unha boa noticia para o medio ambiente, unha boa noticia para a cidade de Pontevedra, é unha boa noticia para un modelo diferente de facer as cousas respetando, non, todo o que ten que ver co entorno. O vicepresidente provincial aproveitou tamén para lamentar a degradación que sufriron moitos humedais e marismas por mor da actividade humana. Di que recuperar a Xunqueira de Alba será máis complicado do que foi estragala. Mentres que, digamos, que a tendencia mundial iba pois xa por manter e recuperar e poñer en valor as zonas, os humedais, as zonas húmedas, pois seguíamos aquí, sempre esta España cañí, non? Que sempre ten razón en contra de todo o mundo, os sectores, non? En Pontevedra, parte moi destacados, pois íamos exactamente facendo o contrario, non? O proxecto deixa no aire o que pode pasar coa imprenta provincial situada ao carón do parque de maquinaria. A intención da Deputación é eliminar tamén ese edificio. Con todo, non ten decidido o futuro deste servizo que naceu para imprimir o Boletín Oficial da provincia, documento que só se edita agora en formato digital.